Acabamos de presentarlle aos grupos da oposición o borrador da Ordenanza de Garantía Básica Cidadá. Con isto continuamos o proceso de diálogo e de participación que iniciamos cas entidades sociais para recoller achegas que sirvan para mellorar a nosa proposta. A ordenanza, que leva por nome Compostela Máis, ten como obxectivo achegar dereitos e recursos ás persoas que na nosa cidade viven en situación de pobreza, de vulnerabilidade ou exclusión social. Permitirános superar as eivas da ordenanza actual, o Santiago Suma, que impedía ás persoas que tiñan débedas cas administracións públicas acceder ás axudas. Na proposta do Goberno municipal recóllense dúas liñas de actuación: a Renda Municipal de Garantía Básica Cidadá e as prestacións para o rescate social, que incorporan axudas para cubrir necesidades básicas como as de manutención, aloxamento ou combater a pobreza enerxética, ademais da atención bucodental ou o apoio económico ás familias con fillos e fillas que cursan estudos posobrigatorios. Traballamos para construir unha Compostela máis social, máis solidaria e máis sostible.